Ola, son Fernando, o primeiro da ESOA. Lin o libro Plan de Rescate e vou facer un book trailer. Este libro trata sobre uns rapaces que se atopaban nun día normal de escola na aula de apoio. Sentiron pedar na porta e viron a un rapaz que ía quedar na aula con eles nesa hora. Non era un rapaz normal, xa que el non falaba e comunicábase por pictogramas. De súpeto escoitaron o ruído forte e a mestra que se atopaba con eles marchou a ver que pasara. Pasaban uns minutos e non aparecía. Noela, unha rapaza moi espida, prendeu o ordenador para buscar un vídeo que vira a tarde anterior. Escribiu mal a dirección e apareceulle un directo do seu colexio, no que se oía que dúas persoas cunhas escopetas secuestraron o colexio. Entraron en pánico e non sabían que facer, xa que non todos os días estás nunha situación así. Cando xa se calmaron, foron ao baño e atopáronse con Mangallón, un rapaz corpulento que en sexto estaba chorando. Cando se calmou, contoulle o que sucedera. El pedira para ir ao baño para perder a clase de mates, xa que era moi aburrida. Cando baixou abaixo, viu a dúas persoas que levaban algo tapado cunha manta. Pensou que eran os señores da limpeza e ao saír do baño viu a moita xente baixando polas escaleiras e detrás de todo unhas persoas que vira antes cunha escopeta. Se queres saber o que acontece, terás que ler o libro. O meu persoaxe favorito é o Mangallón, xa que me parece un rapaz valente, forte e que sabe admitir os seus erros. Esta última cualidade é moi escasa hoxe en día. Antía Yáñez é a escritora deste libro. Tamén escribiu A Reconquista, Non penses nun elefante rosa e Senlleiras, entre moitos outros libros. Adeus!